As imaxes que abrían este informativo son da estrea, ou dun ensaio da estrea que mañá terá lugar aquí dunha obra de teatro, pero tamén de maxia e de música, en definitiva, todas as disciplinas xuntas. Unha obra multidisciplinar, chamase A Outra Realidade, mañá estrease na Estrada. Entre elas está, entre os actores, Xoque Carvajal, un actor estradense que falaba precisamente esta tarde para as nosas cámaras. É un espectáculo que se chama A Outra Realidade. É un espectáculo que combina maxia e teatro, é co mago Martín Camiña, un dos grandes magos que temos en Galicia, e é un espectáculo para todos os públicos, un espectáculo onde se vai a ver pois desde maxia de cerca, con barallas, con moedas, ata desaparicións, aparicións, bueno, non conto máis para que veñades a velo. Despois combínase, como decía, con teatro, onde eu interpreto un personaxe que, bueno, vai viaxando polo tempo e pasan unha serie de cousas. Entón, estades todos convidados, mañán venres, ás 9 da noite, no Teatro Principal, aquí na Estrada, a estrea deste espectáculo, Outra Realidade. Espero que veñades e que pasedes moi ben.